Bueno, querida miña xente do redor, que nos acompañades a San Martín Binario, querido director, querida Marila, como foi o acto? Que tal quedou todo? Excelente, unha guía fenomenal tivemos, non sei se a coñeces. Pois presentou unha rapaza da Moura, non? Unha tal Marina Sánchez. Bueno. Entón, eso xa é unha garantía de éxito. Pero que ademais Lola, Lola claro. estuvo impresionante. Impresionante. Bueno, e as aportacións dos demais que falaron, increíbles. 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 Quedeime con un par de frases de Antón Pulido, que dixo que o que non engade, sobra. Sobra. Entón, nós na xente do redor sempre engadimos e non sobra nada. Non sobra ninguén. Engadimos do mellor. Sí. E engadimos a Lola, non te acordas? Sí, Con aqueles sí, tíos do destino. invisibles. Invisibles, que nos xuntou no Marcos Valcárcel, a vos despois de moito tempo. De 8 anos. E hoxe vouche confesar unha cousiña. Dime, Avelino. Perdoade que me estenda, pero é que se me encheron os ollos de vaguas cando soou o himno, porque cando eu escoitei por primeira vez, ainda non o escoitara moita xente, creo que... Ser do primeiro, e dixen que ese himno terminaría sendo o himno das letras galegas. Eu non sei se esta xente se vai enterando ou non se vai enterando, pero nos hasta Santiago tamén se fixo o camiño, como fixo o arte de Lola, que estar aquí en este mosteiro, no San Martín Pinario, non sei se di San Martín Pinario. San Martín Pinario, sí. Bueno, a mí gustaría máis San Martiño Pinario, pero bueno, eu digo así, San Martiño Pinario, e xa chegou aquí, xa fixo un camiño moi longo. Sí, estou moi contenta. Un camiño moi longo, pero moi bonito. O himno tamén xa fixo un camiño moi longo e moi bonito. Fixéstelo genial, gustoume moitísimo. E, bueno, foi un estourido o terminar co himno que sonou como un... Tiñamos algunhas dificultades técnicas, isto non ten por que saber o público, pero susámolas e sonou como unha de, como se digan as bombas estas, de 7 estralos. De 7 estralos. Bueno, porque toda temos... a xente estaba moi atenta ao himno. Sí. Que andaba por aí pululando e todos estaban pendentes do que decía para escoitalo e para ver as imaxes tan chulas que lle puxeches de fondo tamén. Que todo suma, todo suma. Todo suma e nada sobra. De todas as maneiras, queridos meus amigos do canal, teño que facervos un agradecemento especial a vos, queridos. Sei que me apoiades moita xente, pero Marila, Avelino, sempre estades empurrando. E sei que traballastes moitísimo por o meu himno desde o primeiro minuto que saiu as redes, que saiu publicado. Igual que traballas por nos a xente do redor, bueno, que somos todos, ou non? Eu aí teño que dicir unha cousa, O himno é certo que o compuxeches ti, tamén é certo que o cantaches ti, pero deixate de ser tan egoísta. O himno é noso, o himno é de todos, non é só teu. O himno é para todos, por suposto, e sobre todo é noso porque o queremos. Sabes que decía Cortés aquilo de que o que amamos o consideramos a nosa propiedade, cando falaba do can, non? Pois o que amamos non é que consideramos a nosa propiedade, pero é que usamos os posesivos, que non é ter propiedade, senón é ter cariño. Sentilo como propio, sentilo como propio. Sí, por suposto, é todo voso, é todo de Galicia, xa o sabedes, díxeno desde o minuto 1. Foi un éxito, foi un acto moi bonito. Lola non quería un acto moi sobrio demasiado seco, entón puxemos as nosas maneiras, os nosos pingallos por aí, entón penso que quedou bonito. Ela, bueno, un amor... Precioso, emotivo... Bueno, hai que decirlo, un éxito rotundo do público. Vamos, estaba agora a directora do ESO que di que xa hai xente de fora que vai vir a exposición que lle está preguntando. Bueno, vide a Santiago, vide o San Martín Pinario e vide a ver Lola do Porto co seu mundo e co seu camiño. Porque... que non se esquezan, digo por dicilo, eu xa sei que van ser moi ben mandados, pero non vos esquezades de suscribirvos a Canal Cultura, Marina Sánchez, Canal Cultura, parece, María? Sí, está claro. Imos comer os pinchos, se queredes. Imos comer os pinchos, porque agora xa está todo rematado e xa quedamos tranquiliños. Un bico moi grande. Bicos a todos. Bueno, amigos, pois xa rematamos este acto de exposición de Lola do Porto. Aí temos a catedral ao fondo, estivemos aí en San Martiño Pinario, e aquí os meus compañeiros que xa imos de recollida cara a Ourense. Foi un acto entrañable, maravilloso, estivemos todos moi contentos. Esta cidade maravillosa de Compostela sempre acolle con tanto agarimo e tanta dozura que
imos outra vez cheos do noso Santiago Apóstol, do que recibimos a bendición ao himno e a xente do redor. Un biquiño a todos, amigos.